Son mozos, son emprendedores e durante os vindeiros 5 meses teñen a oportunidade de impulsar os seus proxectos neste espazo de coworking impulsado pola Deputación de Pontevedra no viveiro de empresas do Polígono de Barro. Son 20 os proxectos que recibirán formación e asesoramento a través desta iniciativa. 13 deles estarán liderados por mulleres. Para a presidenta da Deputación Provincial resulta significativo que haxa máis mulleres que homes que se aventuren en proxectos emprendedores. Estou moi satisfeita porque das 20 persoas emprendedoras, 13 son mulleres. Que ven un pouco a sinalar as estadísticas que dicen que cada vez máis mulleres están sumando o mundo do emprendemento. Carmela Silva visitou hoxe os participantes deste segundo coworking. Segundo indicou, o mundo do emprendemento é unha vía para dar resposta ás novas demandas sociais, sobre todo no eido das novas tecnoloxías, o que están vinculados boa parte dos proxectos desta edición. Moitos teñen que ver coas novas tecnoloxías, con diseño e impresión 3D, con respostas que teñen que ver con un deles Visual Technology Solutions, que teñen que ver con esta app de venta de produtos da huerta, despacho de abogados. Hai un moi interesante, visitas guiadas en coche clásico de turismo, hai varios, porque é certo que está vendo unha explosión do turismo, sobre todo do turismo diferenciador, do turismo sostible. O alcalde de Barro, viveiro de empresas, está cumprindo 100% unha das súas funcións principais, a chegar oferta formativa a aqueles que a precisan. Que este edificio cumpla esa labor formativa, que ademais se viu que era moi exitosa na primeira edición do coworking, que se presentaran tamén daquela 20 proxectos e ao final culminaron os 6 meses, 18, moi interesantes e que seguramente lles vai a ir moi ben. A presidenta e o alcalde tamén aproveitaron para manter un encontro con un grupo de estudantes que visitaba o laboratorio de fabricación digital que o organismo provincial impulsa en Barro. Trátase dos centros de ensino gañadores do programa de Poemprende en FP, posto en marcha pola Deputación para fomentar a cultura emprendedora entre a xente máis moza.